170 exemplares esgotados nunha hora e o resumo do que deu de si a Feira do Galo de Curral de Meis deste 2024. Esta feira empezou un día como hoxe hai 13 anos. Empezouse a facer, primeiro empezamos con, éramos creo que 8 criadoras o primeiro ano e despois fomos aumentando, chegamos a ser 10 e agora quedamos en 9, pero estamos vendo a posibilidade de ampliálo a máis criadores. Pois en Meis é tradición o día 22 de decembro pois que se celebre a Feira do Galo de Corral. Este ano se está a celebrar a súa 13ª edición e como os últimos anos está sendo todo un éxito. Xa a partir das 10:30, 11 da mañán xa estaban todos os galos vendidos e a verdade é que, bueno, pois que esta feira durante estes últimos anos non fixo máis que medrar. O Concello ten unha implicación con este evento e agardamos que nos vindeiros anos medre todavía un poquinho máis. E que o galo se ten gañado a pulso a súa fama para ser o prato escollido por moitas familias para estas festas. Mesmo importantes cociñeiros como Yayo da Porta réndense os seus encantos. Nós collemos o que é o polo en sí, que teñen sobre 6 semanas. Durante os 2 primeiros meses comen pienso, pero a partir dos 2 meses de crianza na casa xa se empezan a botar fora e mantéñense a base de millo, trigo e cebada. E despois o que máis comen é verde, verdura, incluso erva, unha a carne. Que a carne, usted unha vez a cociña non desmerma, todo o contrario, ainda aumenta no pucheiro. E despois que non teñen grasa, porque claro, son galos que andan fora, entonces o único que crían é carne, músculo, non hai grasa de por medio. Entón eu creo que a xente é iso, compra un produto que o aproveita todo. A Feira do Galo de Curral encheu de ambiente festivo o mercado e a súa contorna, unha proposta que se completou cunha actividade dirixida aos máis cativos, a recepción a Papá Noel e unha chocolatada gratuita. E tamén temos a visita de Papá Noel, que tamén é a primeira vez que o facemos, e que para os nenos e nenas de Meis pois están convidados a un chocolate con churros e ademais de poder falar con Papá Noel e fotografiarse. Tamén repetiu o xa tradicional mercado de Nadal con postos de artesanía e alimentos ecolóxicos.